Vos, que co voso traballo, ano tras ano, fixestes que as rutas sendeiristas en Galicia fosen moitas máis. Hoxe, sodes a nosa salvación, lugares onde respirar enchendo os pulmóns sen afogar. Aire límpido nas nosas facianas, por fin liberadas de máscaras. Cando esta rara normalidade chega, as xentes precisan da nosa natureza, dos nosos ríos, dos nosos montes e das nosas ribeiras. Agora é cando todos valoran máis o voso e o noso traballo. Rutas para todos e todas, en espazos libres e sen confinamento. Camiños cheos de paporrubios e xílgaros, de ourizos e esquios e tamén de silvas e toxos. Unha natureza ceibe para gozar sen medo. É o momento de actuar, de prepararmos aos nosos concellos para facer actividades saudables e seguras. Limpade e repasade as vosas rutas. Todos contamos con vos.